Pecho y recuerdo a don Enrique Peinador Vega. Amenaza la lluvia y, por lo tanto, vamos a intentar ser lo más breves posible. Pero un minuto de silencio, por favor. Ceder la palabra al autor, al amigo, al colaborador Enrique Domínguez, que va a hacer una obra. Que te ayude. Está bien. Ojalá, don Enrique Peinador Vega. Sí puede. Así, dá comenzo a solemnidade deste día. Este acto en honor a Enrique Peinador Vega. Pero ninguén pode sentila como nós, os que estamos aquí presentes. Porque en tal día como hoxe reviven as lembranzas acumuladas e coa moita distancia grande o produxe na patria. Hoxe, a nosa imaginación anda por aquí, escoitando, sentindo a voz de Enrique Peinador Vela, médico, empresario e mecena destas terras. Porque en tal día como hoxe reviven estas lembranzas. E como decían en estas terras de Galicia, si chegas aquí a terras de Mondariz, sempre repites, sempre volves, porque Enrique Peinador Vela sempre formará parte da historia desta terra de Mondariz Balneario, de Ponteareas, e destas terras que el puso aí no alto da cúspide. Había un gran home nesta terra que deixou un epitafio na súa tumba, e el decía: aquí xace alguén que coa súa obra fixo que Galicia durase mil primaveiras máis. E louvado seña Deus por facerme home nestas terras de Galicia. Ese home foi don Álvaro Cunqueiro. E don Álvaro do Cunqueiro, el transmitiu a Enrique Peinador Vela esta toda súa enseñanza, este todo o seu amor por esa terra galega. Por iso, Mondariz, Mondariz Balneario, Ponteareas e Galicia, como dicía don Álvaro de Cunqueiro, van a vivir 1000, 2000 e 3000 primaveiras máis. Porque Enrique Peinador, si o recorres, sempre formará parte desta terra. E como decía unha gran poeta desta terra galega, tamén Rosalía de Castro, decía: miña terra, miña terra, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que movo o vento, pasariños piadores, casiña do meu contento, muiños dos castañares que eu lle daba o meu amor, caminiños entre o millo, adiós por sempre, adiós. Adiós, Enrique Peinador Vega. Digo esto adiós chorando desde a beiriña do mar. Non me olvides, queridiña, si morro de soidade. Por iso aquí un honor estar en estas terras, que Rosalía e tamén Ramón Cabanilla le decía con sangre quente rosa desde aquí, destas terras de Mondariz. Dice, con sangre quente rosa mercamos o dereito a libre e honrada chouza. Aquí sentimos hoxe esta figura de Enrique Peinador Vela. Por si alguén nos dice que Enrique Peinador Vela é pequeno, nós lle diremos que Enrique Peinador Vela é como se fose un mundo enteiro, que poderemos recorrelo de norte a sur e de este a oeste, mais nunca conseguiremos recorrer a este home, porque cada vez que consigamos recorrelo, encontraremos cousas novas, porque el formará parte desta historia. Este himno que nos dedica este home hoxe aquí formará parte da vosa historia e da nosa historia. Porque se chegas aquí, sentirás a figura de Enrique Peinador Vela. Sentir, E como decía el tamén, a miña patria natural é Galicia. Ámoa fervorosamente como poda amar un fillo a súa nai. E xamais a traicionaría aunque me concedesen séculos de vida. Porque aquí tedes a un dos grandes homes desta terra galega. Que viva Enrique Peñador Vera e que por moitos anos, miles de anos,. Forme parte da nosa historia e transmitemos o seu legado aos nosos cativos, á nosa xente. Gracias, gracias, gracias de corazón.